E agora pedimos, en primeiro lugar, a Emma Pedreira, que nos ofreza a lectura dun anaco do seu caderno de Lisboa. Boa tarde. Para min é unha honra unirme a esta ilusión tan grande que hai un sitio tan pequeno, que é xa, pois, durante 15 anos un envigo de poesía e de palabra e de ilusión, non? Por facer palabra, que sexan moitísimos anos máis. Achego un pequeniño anaco de Lisboa a este frío que fai hoxe en Paradela. Preferí Lisboa porque me tocase esas costelas cos teus dedos, como facía o aire cos arcos famélicos do Carmo, furando delicado para lle tremer un corazón de aire no lugar do corazón primeiro, e que me preparas lento, como fan a luz, o silencio e o día. Lisboa ten tacóns de madeira e rubia alicerces mariños, senta o sol das calellas entre bragas e gatos, furada de vendavais eléctricos, apedreada de desidia, disfrazada, agocha os ollos tras das reixas e as celosías, abre pernas como pórticos e poros como portas, e desdentada vai chovendo louza desde as cornixas. Deixa que te perdas nela, e en min, e eu nela, por entre camiños e remuiños de roupa tendida e mantos de cinza, e tocamos este corpo bello e vorentoso como un pan melón. O seu ventre de iglú de pedras quentes árdenos e agarda por nós. En cada mosaico, unha escama da dragona que foi, en cada mármore un den de Cairo, en cada ruína un oso. E a cidade perdeu a pele emburrándose como poeira baixo teus pasos, para que non pases máis polo seu corpo, borrou o teu eco. E detes o corazón contra as pedras da sed, e bebes cos labios pequenos unha pausa. Dice este lugar, disme, non manca.